O Pazo do Martelo de Rianxo acolle ata o 8 de decembro a mostra pertencente ao primeiro foro de alfombristas de Galicia, Patrimonio Inmaterial, organizada por Ondiñas Mainas. Unha exposición itinerante sobre o alfombrismo de Galicia visita estes días o Pazo do Martelo de Rianxo, organizada pola Asociación Ondiñas Mainas, impulsada coa Asociación de Alfombristas de Galicia e coa colaboración do Concello de Rianxo. A mostra exhibe varios paneis con fotografías recollidas pola prensa de todo o traballo realizado ao longo do ano. Un ano atípico pola COVID-19 que obrigou a realizar parte do traballo de maneira virtual. É unha honra para min presentar esta exposición en Rianxo, que é itinerante, que ven de Bueu e vai para o norte de Galicia e que comprende as fotografías do traballo realizado polos alfombristas galegos no seu primeiro ano de vida, porque a federación foi creada xusto hai un ano, non? Entón, isto márcase dentro do primeiro foro de alfombrismo de Galicia, que deu comezo o Día do Patrimonio, o Día Mundial de Patrimonio, con dous relatorios, un de Ana Filgueiras Rey, antropóloga e arqueóloga, e outro meu, e agora a exposición e outras actividades que tuveron que ser suspendidas por non poder xuntar xente, por non poder estar máis de 5 persoas ou así xuntas, non? Imaxes dos tapices elaborados como homenaxe ao apóstolo en Santiago ou os confeccionados para participar no encontro virtual de Toquio, así son algunhas das fotografías que se poden ver nesta mostra. Para Ondiñas Mainas, que procuramos ser unha asociación que xunte a que acubille actividades artísticas e artesanais, pois foi unha honra acoller o alfombrismo que aquí, como a alfombra xental, ten un recorrido de 30 anos, pero xa os antigos nas procesións de Sacramento xa botaban fiuncho, espadelas e pétalos de rosas para o paso da procesión, con cal non son só 30 anos, son moitos máis, posiblemente dende o século XIX. Entón, pois, continuar ese labor máis unidos á Federación Galega e ao mesmo tempo a internacional, pois é-nos unha honra, porque ademais creemos que a unión fai a forza e fai poñer en valor estas actividades que hasta agora se consideran menores. O alcalde de Rianxo agradeceu o labor que realizan estas dúas asociacións e destacou a importancia do traballo dos alfombristas, unha tradición de séculos. Organicen a súa actividade desde aquí, é unha honra que efectivamente se realice un traballo de difusión das alfombras nun corto traxecto de vida, xa un pouco o movimento que deu lugar todo este asociacionismo alrededor das alfombras, non? Os paneis, desde logo, son a mellor expresión dese traballo realizado este ano, onde podemos ver como en Compostela, en Toquio, en México, a parte de todas as alfombras que se fixeron nas diferentes localidades que forman parte deste asociacionismo, vemos como ese traballo trascendeu, esa tradición que, como decía moi ben Pepa, é secular, así debe ser mantida, pero tamén vemos como incorporaron incluso símbolos novos que teñen que ver coa propia tradición local, como pode ser monumentos locais, como pode ser a simboloxía galega. A mostra pode visitarse ata o 8 de decembro, logo marchará hacia Burela.